Entramos nunha xuntanza do Club de Lectura da Libraría Paz. O grupo reúnese 2 veces ao mes baixo a coordinación da poeta Míriam Ferradáns. Algúns dos seus membros son clientes habituais do establecemento pontevedrés e superan con creces esa frecuencia de visitas porque a Casa dos Libros forma parte das súas vidas. Mira, si te digo que lo significa como si fuera mi segunda casa, es que es verdad. O sea, estoy constantemente aquí, doy mucho la lata, parezco un niño pequeño, cuando llegan novedades se me ponen todavía los pelitos de punta. Es broma, se me pone, y dármela rápido, y quiero leerlo rápido. Sendo de Pontevedra, é un sitio que sempre estaba aí, como librería, ¿no? Es decir, que era outra referencia. Unha das actividades que aquí se programan, o Vermú entre Libros, acadou a distinción como iniciativa cultural do ano na Gala do Libro Galego. Vermús literarios, recitais, encontros, concertos, presentacións e clubs de lectura convirten este local arestora nun motor de vida cultural. É unha referencia cultural importante, non só na miña vida, pero así a nivel de cidade tamén, ¿no? Porque a variedade de actividades é moi amplia. Levo uns cuantos anos vindo por aquí e logo, aparte, creo que é moi importante o labor que fan de divulgación con as presentacións de libros, os vermús, os clubes de lectura. Paz abriu as súas portas no verán de 1967 da man do matrimonio formado por Dolores García e Isidro Paz. O seu negocio na Rúa Peregrina naceu como unha papelaría cun pequeno espazo de lectura. Herdeiro do espírito culturalista do impresor, editor e político Ramiro Paz, pai do fundador e que foi fusilado en 1936 no Monte da Caeira, cabo dunha dúcia de intelectuais e activistas. A terceira xeración é que dirixe agora a empresa familiar que está a celebrar os seus 50 anos de vida. Eu levo aquí 28 anos e os primeiros anos de estar aquí, pois Pontevedra pouco tiña que ver con isto. Xa non é que a librería non fora a mesma, é que Pontevedra non era a mesma. Pontevedra se vaciaba absolutamente, non quedaba aquí ninguén. Me lembro de estar eu solo aquí os sábados pola mañán. En tempos recentes, Paz converteuse nunha referencia en Galicia no eido da banda deseñada. Un ámbito case descoñecido ata hai 2 décadas que seduce a xeracións cada vez máis novas. Es tal vez la única que tiene suficiente catálogo y suficiente de todo tipo, vamos. Después que también en lectura se va a ciertos géneros que son, llamemos, minoritarios, ciencia ficción, fantasía, todo eso. Lo que se llama hoy friquismo, ¿no sabes? Eso, exactamente. Yo llevo ser friki desde los 6 años, pero de aquella no existía. Mesmo no gremio, pois non se entendía moi ben aquilo que levábamos, porque era unha cousa que os libreiros non entendían. Pero resulta que chegabas a Ourense, que era unha feira das menores, e nós tiñamos xente, e igual o resto tiñan menos. Dirixir esta libraría significa tamén xestionar o espazo, porque o Fondo de Paz é inxente e constitúe un dos seus maiores tesouros. Pero hai algo que non cambia no oficio e que vai unido ao mostrador: a complicidade entre o libreiro e os seus lectores. Está estadísticamente demostrado que a muller lee moito máis que o home, en xeral xa de adulto. Pero bueno, eso se constata xa eu desde temprana edad, que diría outro. O Fallado de Paz é un punto de encontro. Nel aínda pairan o recordo de Narf e a forza de Nélida Piñón. Os músicos de Cantos na Maré e os cabalos e lobos de Fran Lorenzo. O diálogo entre Enma Pedreira e Ana Cabaleiro. Historias de medio século de libros e de vida.